En Coirós, os veciños e o Concello non lle quitan ollo dende hai días a un poste de Movistar que está na Nacional Sexta camiño de Oza dos Ríos. O vento e a chuvia fixeron que cedera e a arestora supón un perigo para viandantes e coches. Ademais de caer, deixaría sen internet toda a zona. Luís vive na casa de enfronte, a carón da súa filla. Condúcenos ata o poste. Con só achegarnos, evidenciase a manifesta inclinación e o perigo. Aquí está, torceuse na tormenta esta que viñeu a semana pasada. Hai aproximadamente 8 días. Ha tirado encima da carretera, que ben se ve como está. Démonos conta ao levantarnos, vímoslo tirado e fomos hasta aí, pero non hai nada que facer. Chamamos a Movistar, pero é como se non chamáramos a nadie. Non nos fixeron nin caso. O poste é de Movistar e da suministración de internet e teléfono á zona. Case dan por feito que en calquera momento van quedar sen rede. A ver, nos no noso caso estamos teletraballando tanto a miña muller e máis eu. Entonces, claro, se nos quedamos en internet, a verdade é que estamos perdidos, porque non podemos traballar, basicamente. Con todo, a preocupación maior é outra. Pode cometer aí unha desgracia moi grande. Por aquí baixan os ónibus que levan os rapaces da aldea de Lesa e de Mirille, baixan os ónibus e que se cae encima dun ónibus deses, pois fai unha verdadeira desgracia, ao mellor. E ademais, esta carretera ten moito tránsito, é a carretera que ven de Oza dos Ríos. De feito, eu outro día ainda me preocupei, porque ainda decía a miña muller: hai que ter cuidado con este poste, porque como lle caiga, calle a familia tamén de Luís. Que o levanten, que o poñan como ten que estar. É o que pedimos. Mañen canto antes, eso está claro. O sea, teñen que amañalo e facelo en canto se poda, porque co vento que está facendo estes días, cada día está un pouco máis torcido. Unha reclamación a que tamén se sumou formalmente o Concello, que lle exixe a Movistar estabilización urxente do poste, pero que polo momento non obtivo resposta. Os operarios de fibra óptica traballaban noutro poste lindeiro. Cando os viron chegar foi inevitable pensar que viñan por eles. Nada máis lonxe da realidade. Toca seguir agardando.